21 de marzo, Día Internacional da Poesía. Son poetas, atacan e morden coa palabra. Ás veces verto os ollos sobre a terra, miro de esguello a fiestra do suicida, repito amor e só ecoa o silencio no baldeiro. Sempre me corto cos folios que conteñen as túas palabras, e a ferida do dedo axúdame a sandar outra ferida máis fonda, esa que levo debaixo das pálpebras molladas de presencias ausentes. Cando ao fin te vaias, cando xa non quede nada de sombra na que acougar os meus tristes pasos, entrarei na mañá, como unha lanza escura, como unha ferida na carne luminosa do día. O meu amigo quixo saber da vida, quixo saber da lei, quixo saber do rei, quixo saber do bispo, quixo saber da esperanza. Eiquí, díxolle o garda que o levou detido, o que quer saber a panda. Este poema é de Celso Emilio Ferreiro, de Antipoemas. Muy bien, guapa, muy bien recitado, muy bonito. Hai estradas que levan a ningures porque sempre rematan no principio. Tamén os soños levan a ningures. Este poema é de Quico Neve, de 111. Sensación do tacto. Chorar como violíns en tempos de problemas. Cantos á morte dos cantos. Está en todos. Toda unha vida escribindo o meu nome con faltas de ortografía. Lucía leva a hache intercalada cando berra. É un poema de Icíar Herao. Que me gusta porque sei que me quere pequeno, como só poden querer os osiños aos nenos, que lle perdoan ata o dor das cinzas, como sei que eu e ti nos queremos. E cando te vexo, toco o fondo do círculo do comigo. O F19 está aló, moi aló, aloxado das falsas encubertas, naquel abismo ledo dos teus ollos, máis aló, aínda máis aló do meu desexo, deste soño deseo que Canción maior. Imaxínome no fondo, entre a merda do rei, rabuño as pedras e atopo mulleres feridas na guerra, de cabelos crespos. De socato chegan fíos de luz daquela tarde de praia. Abro os ollos e vexo escuridade. Ana, e ti que opinas? Que bonito repartir poesía.